Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe vou rematar coas madrugadas adicadas aos que formades a estrutura do número 15 da nosa revista Nós, a xente do redor, co delicioso poema do noso compañeiro Rubén Pintos, que dende Fornelos de Montes regálanos, poñendo un perfecto peche, agardando ansiosos a chegada do número 16. Grazas, amigo Rubén. A miña nai. Finou Olguita, a nai de Olga, a filla de Dolinda, de Carme, a mansiña, a nai miña, finou a mañanciña, que non quero lembrar de que día. Finou caladiña, sen unha bágoa nin mágoa. Finou leda, co sonriso posto, debuxado nun beizo. Finou Olguita, a dona de Manolo, a nai de Quitos, a de Carracido, que vivía no amieiro longo, pasando o chan do lameiro, preto do fondo do regueiro. Finou sentindo e ollando todo. Finou leda, de vida chea, sen unha queixa. Finou Olguita miña maiciña, e agora quen me acariña? Quen me afastará do medo e das fantasmas do mundo? Quen me bicará ao romper o día? E ao oído me dirá todo canto necesito, todo canto pido. Finou Olguita, e a pesar da mágoa non teño bágoa con que demostralo. Finou Olguita, era de mañanciña, si, foi mesmo ao romper o día. Foise como andoriña, sen despedirse na súa partida, a sabendas de que volvería calquera un outro día. Finou leda e lixeira como unha virxe milagreira, pero solo finou o seu corpo, porque a súa ánima segue a estar connosco. Grazas, Rubén.